agora mesmo no Reino Unido pois volviu a haber despois de moitos anos un aumento de polvo. Entón, para falar dese tema estamos aquí con Sauro, que é o patrón maior de Sanxenxo. Sauro, por que teñen este aumento de polvo ali no Reino Unido agora mesmo? Bueno, teñeno e xo tuveron no ano 1898, 1920 e 1950. A diferencia que daquela, bueno, pois tiñan un grado e medio de agua menos, agora teñen entre 8 e 9 grados en inverno, 15 20, 15 18 no verán. Entón, bueno, pois é certo, están vendo tamén de que hai polvo pequeno. Por que motivo? Daquela non había. Hai mariñeiro que saliron falando que os seus pais andaban daquela, no 50, entón agora atrévense a lanzarse porque ve unha seguridade. Pero ojo, que non arriesguen moito que lles pode pasar o mismo, porque de feito, aquí hai un equilibrio entre marisco e polvo e ali non hai, cómello moi rápido. Claro, eles queren montar unha industria de polvo e parece ser, Sauro, que xa andan por aquí por Galicia vendo o noso modelo, porque saben que funciona. Así é, efectivamente, pero bueno, como nós non o farán, o sinto moito. É verdade, funciona, están o copiando, pero bueno, porque a infraestructura que hai montada é moi grande, comprador, bueno, lonxas, compradores, transportistas, é unha cadena de venta, entón sí, están aquí a copialo, pero bueno, non o farán igual, Mira, pode ser unha ameaza para o sector do polvo daqui de Galicia que eles monten ali a súa infraestructura de polvo? Para nada en absoluto, ao revés, eu sinto moito polos compradores, agora las ten indo a compralo 8 ou 9 euros, aquí vai bastante máis caro, pero que ocorre? Para nada, vai ser bo para nós. Por que motivo? Porque se ali empezan a demandar, e bueno, pois empezan a eles ali a ofrecelo por ali, pois querrán máis polvo, irá máis caro e virán aquí a buscalo tamén. Bueno, entonces sin problema ningún. Ningún. Porque aquí polvo non falta, non, Sauro? Polvo non falta, o único que temos é que nós ser responsables é coidalo, o noso recurso non falta, non marcha dali para lá, non, para nada, está aquí, como podedes ver, esa feme acaba de sobar, temos que coidar ben o noso recurso e non é unha amenaza para nada, e aquí non falta o polvo, non. Moitísimas gracias, Sauro. Pois nada, xo vedes, compañeiros, as palabras de tranquilidade de Sauro sobre este tema. Non hai problema ningún co polvo galego.